Isto que lerei de seguido é un fragmento dun pequeno ensaio meu, Poder e Educación, Identidade e Patrimonio. Non debemos considerar o fenómeno cultural como algo externo e alleo ao individuo. A cultura exerce unha influencia, do signo que sexa, sobre as persoas condicionando as súas pautas de comportamento. Consecuentemente, para mellor valorar o noso legado cultural sería preciso coñecelo, mergullándonos en todos e cada un dos diferentes elementos que, dende a súa singularidade, conforman a globalidade da nosa realidade cultural. Xa que toda comunidade humana precisa dunha dimensión xeográfica propia, ao través da que se expresa, o espacio físico e a actuación que sobre el teñen realizado dende tempos inmemoriais os nosos ascendentes, ese pasado vivencial dos moradores que nas sucesivas etapas da historia construíron a nosa cidade, deixando a súa pegada en testemunhas aínda vivas, os diferentes monumentos e obras de arte, unhas determinadas pautas de comportamento e formas de vivir, son aspectos fundamentais para chegarmos a comprender a realidade na que vivimos.